é que os aforros dos galegos e das galegas quedan absolutamente desamparados, tanto polo Goberno do Estado, que é o culpable deste decreto absolutamente innecesario, tanto tamén pola indefensión que o Goberno da Xunta nos dá ahora mismo aos galegos e galegas. Un Goberno da Xunta que é culpable polo seu silencio no primeiro momento, que é culpable por non ser quen de recurrir ao FROP, tal e como insistíamos os nacionalistas, que non foi quen de facer unha verdadeira lei de caixas galega que blindara precisamente o futuro financeiro do noso país. Por que debemos mobilizarnos? Decía Yolanda, porque todavía temos opcións de manter o carácter fundacional das caixas. Se a Xunta e outras institucións públicas adquiren esta participación nas caixas e se moven por esta defensa. Nós non podemos, o día de hoxe, dar a batalla por perdida. Que o día 13 de marzo mobilizarse é a nosa obriga. Os que queremos a Vigo, queremos a Galicia e temos proxecto de país, temos dereito a decidir sobre o noso futuro financeiro. Temos dereito a que os nosos sectores básicos, a que os nosos deportistas, a xente da nosa cultura, a xente dos discapacitados sigan tendo as mesmas oportunidades que teñen en outros territorios do Estado. En definitiva, eu tamén vos pido, como facía Yolanda, a nosa candidata número 2 nas próximas eleccións municipais, a que o día 13 nos mobilicemos, porque se non nos mobilizamos nós, se non reclamamos nosos dereitos que como país temos, dificilmente o van a facer outros.